Que tal, señoras e señores? Chegou o momento da cociña na televisión de Galicia, chegou o momento do A Voltas co Prato. Sempre dicimos que as receitas son cousa vosa, da xente que está na casa, e hoxe, como cada día, temos aquí no plató do A Voltas co Prato público. Un aplauso para o público. Gracias a todos e a todas por estar connosco. Bueno, as receitas é cousa vosa, que nos mandades cantidades de receitas todos os días, pero os cociñeiros e hoxe veñen, bueno, podemos decir que contentos, sobre todo un deles. Os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que tal? Que tal? Muy bien, muy bien. Xulio, pon o pinga que despois non te enteras. Perdón. Aí está, pon o pinga. Señoras e señores espectadores do A Voltas co Prato, quero que saiban que no día de hoxe o noso queridísimo Xulio fai 47 anos. Un aplauso para ele, que está de aniversario. Así é todo, que cascao estás, Que cascao estás. Dis ti, non? No, é que eu vexo, o sea, a xente da casa non te ve de preto, pero eu sí. Eu vexo-te de preto e... É a roupa que non. A roupa, a roupa. Está cascao ou non está cascao? No. E cañotas? E cañotas, sí. Bueno, onte gañaches ti, sí, é verdad. Dúas veces. Dúas veces, ademais. Bueno, estás a tope, non? E ti como estás? Eu estou ben. Estás ben? Sí, a mí non unha. Que va? Bueno. Xa non me acordo. Ai, seguro que a xente da casa quere saber que é o que imos cociñar hoxe, pois imos ver que é o que nos trae a nosa queridísima Pilar de Ordes. Hola, son Pilar de Ordes e vamos facer unha receta que está moi rica, pescada a cazola. Sofrimos con fariña un pouquiño de merluza, nada máis volta e volta para marcala, sacámola e poñémola nunha cazola. En ese aceite freímos cebola, pimento, os dos pimentos, ben sofritos que estén ben pochediños, pero non queimados. E o que estes a salsa ben feitiña, botamos onde está a merluza, os guisantes precocidos e a salsa. Poñémola a cociñar e cando empeza a fazer chup-chup, 3-4 minutos. Poñemos para decorar o espárrago e malo huevo cocido, está lista, está buenísima. Na miña casa encantan con a patatita cocida en blanco. Dime ti, Galicia, se de tantas cousas... Por que te ríes xa cando digo eso? Dime ti, Galicia, se de tantas cousas que hai no mar, ademais do marisco, a pescada non é o que máis nos gusta probar? Toma, rimoume todo, Sí. Estás feito un poeta. Bueno, flipas, é un poeta de televisión. A ver, a receita de Pilar é fantástica, pero eu quero saber que ides facer vos, porque me dades medo. Eu primeiro. Sí, home. Seña, dalle caña. Eu vou facer unha merluza a menier. Unha menier de berberecho. Pero que é unha minier? Unha menier Unha salsa, é cañotas, unha salsa moi sinxela que leva mantequilla e un ácido, limón, neste caso. Vos a manteiga, Limón e lima. vos a manteiga darlle, vale, perfecto. É moi clásica, é de francés, é unha receta moi francesa, facíase Vale. moito co lenguado. Xa que é Neste algo- caso vamos a facer con algo berberecho bastante e con típico, pescada. non? Sí. Perfecto. E ti? Pois eu vou facer unha pescada cunha salsiña de mexilóns galega, nada francés. Se vale facer daqui, da Sí, terra propia. Da terra. Que raro en ti, non? No, No? no. Bueno, pois... Ti que me miras mal. Veña, ala. Me llevo. Cada un Vamos que colla o seu material e a traballar. Pasa, Perdón. pasa, que vou contigo. Veña, ala. Ai, Xulio, de Silleda, 47 aniños, Añazos, Que ben... No, están ben levados. Eu métome contigo, pero sabes que... Gracias, cañotas. Que están ben levados, sabes? Estás guapo, estás elegante, dá gusto verte, mirar para ti. A xente pregúntame, cantos anos? Estás solteiro? Sí, no, estou casado, What? cañotas. Pois mira como preguntan, Sí, Por la seguro. rúa, sí. Seguro. Sí. Sí. A ver, como vas facer esta pescada? Pois mira, vou facer un sofritiño primeiro para facer a base da salsa, Ajá. que é un poquinho de allo moi picado, Pasadísimos, un poquinho de chalota. Chalota que é unha ceboleta. É unha cebola morada, unha Ah, vale. ceboliña morada, non é a cebola vermella, pero é unha cebola morada. Pequeniña. Sí, son pequeniñas, ben Vale. ves? É un pouquiño de allo porro. É unha salsa cremosiña, supermelosa. Tenme pinta de que vai ser como a... E que vai saber moito a mexilón. Claro, tenme pinta de que é unha salsa así do estilo como a mariñeira das... Sabes, así espesa. Como a das ameixas ou non? Non, vaiche recordar máis a unha bexamel lixeiriña. Vale. Pasa que non vou utilizar manteiga, vai con aceite de oliva. Saltou a noticia. Xulio de Silleda Iba a non usala- vai utilizar a manteiga. Iba a usala, pero como vai usar Begoña, digo, van decir que lle copiei.
É verdad, é verdad. Por certo, a xente da casa podedes chamar e opinar, Opinar sobre os pratos que estamos cociñando hoxe aquí ou sobre os da semana pasada, os que queirades. Podedes chamar ao número do programa e contarnos pois que faríades vos con esta pescada ou co que sexa. E tamén imos repartir cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutro. Chamade ao teléfono do programa 664-483419. Tamén podedes comentar se queredes o sorprendente que é que aos 47 anos Xulio Mato se conserve tan ben. Podedes falar do que queirades desde a casa. Ou que cañotas este tan... Tan cascao, é sin pelo, é maior. Non, estás de maravilla. Mira, hai o porro, a chalota e o alliño, vale? E agora deixamos que vaya pochando aí, e mentre vai pochando... Mentre vai pochando... A xente no público xa está... A ver, que? Poñedes boa cara e caemos a baba ou non? Ves? A recende, verdad? Claro. Home, non vai a recender, claro. Entón, agora, o mexilón ben picadiño, que este é unha carne mexilón que xa estaba cocido. Porque o mexilón hai que cocelo previamente. Sí, para facer a salsa. Sí, porque senón non das picado. Ábrelo, tan pronto abra, xa nos vale para facer a salsa. Vale, perfecto. Vamos a botar así abundante, pero necesito que poche un poquinho máis a verdura. Vale, pois vamos recordando un pouquiño. Alliño. Non era unha ceboleta, era, como se chamaba? Unha chalota. Chalota, pero vale unha cebolleta. Unha ceboleta, sí ou non? Claro, sí, vale unha ceboleta tamén. Vale, allo, ceboleta. E allo porro para darlle suavidade, e sabor, porque ten moi bo sabor o allo porro, así pochadiño. E despois picamos ben mexilóns, o mexilón que xa teñamos cocido previamente. Eso é, mexilón, pero pode ser berberecho como está utilizando ela. Vale. Pode ser simplemente de verduras, que xa queda rica tamén. Pode ser como se queira, isto é unha idea, unha idea miña. Hai material hoxe no programa. E despois o que vou facer é limpar ben a merluza, vou facer uns taquiños sin pieles en espiña e vou no rebozar. E despois vou no cubrir con esta salsiña. Moi sinxelo e moi... Estou sorprendido porque ves... Unha pescada romana... No, ves a gañar hoxe. Eu veño todos os días a gañar, o que pasa que... Pero hoxe tens que gañar, sí ou sí, porque hoxe é o día do teu aniversario. Hoxe non me importa. Bueno, xa miraremos eso. Mentras tanto, vamos ver que é o que fai a nosa queridísima Begoña, que non está de aniversario e ti... Mira, sin embargo, ti sí que te conservas ben. Eu sí. Ves? Sou mar nova. E mira que traballas, Traballo. Sou moitísimo mar nova. Cando ele está jubilado, a mí me quedan 10 anos ou 20 por traballar. Por traballar. Bueno, contame, que estás facendo? Pois mira, eu o que fixen foi sacarlle a parte cárnica, non a parte do lomo a merluza. O sea, que quitaxe a espiña. Saquei a espiña, non ten espiña. Toda a pel, todo. Toda a pel. Vale. Mira. Perfecto. Estou a comer un neno, como se foras tú. Sí, como é o caso, pero como a min, que son un neno, tens razón, conservo moi ben. Entón, agora botelle sal e pimenta. Vale. E agora o que lle vou facer é pasalo por fariña. O sea, fariña de millo. O único que fixetes foi sacar taquiños, botarlle un pouco de sal e pimenta e despois botarlle fariña apta para celíacos. Isto se yo pides á pescadeira, eu creo que cho falla. Que cho saca así? Sí, tranquilamente. Maravilloso. Sí, porque eu saca chulo monteiro, e depois cortas un taquiños. É que eu son un pouco vago peso. E listo. Peso faicho a pescadeira, peso están. Perfecto. Aí vai. Pero están tanche. E agora o que vamos facer... Estánche quedando bonitos. Son moi bonitos, e quedan crujientes, porque isto é fariña de millo, entón queda con ese crujiente dentro e así... E xa verá, riquísima, e aparte, pois, co breverecho... Bueno, pois mira, xa que estamos aquí, vamos chamar a nosa convidada do día de hoxe, que pase, por favor, Pilar, de aquí, de Ordes. Un aplauso para ela. Hola, Pilar. Hola, boas tardes. Que tal, como estás? Ben, aquí acompañándovos. Antes de nada, gustaríame dicir unha cousa, é que Pilar ten o seu neto de aniversario hoxe tamén. Mira que casualidade da vida, como se chama? Chámase Gabriel. Chámase Gabriel. E cumple 9 anos. Bueno, pois mira, ves esa cámara de aí? Podeslle mandar un bico se queres a esa cámara de aí e dicirlle, Gabriel, mándalle un bico aí. Un bico moi grande, meu neno, quero te. Ole, que bonito. Hai 9 anos, non? 9 niños. Bueno, é o teu primeiro neto. É o único de momento. É o único. Bueno, pois a ver... Algún ben de camiño, pero de momento Bueno, pois de momento que cumpliu 9 anos e nós encantados de celebralo contigo no Voltas co Prato. Vamos ver o prato de Begoña. Vamos alá. Sabes que pasa? Non che fixeron nin caso. Non, xa vexo. Dixeron nada, nós hoxe... Van a cambiar por completo. Sí. Pero se probas unhas recetas riquísimas, depois podelas facer en casa, xa verás. Probar cosas novas. Estas son sinxelísimas. Como podes comprobar, pouca manteiga. Pouca manteiga. Esa pouco colesterol. Isto é... Pero ti sabes o rico que está? Claro, eso é outro tema. O colesterol, bueno... Hai que olvidar un rato. Sube e baixa. Según queira. Pero o sabor... Mañá comemos verdura. Exactamente. O sabor é importante nesta vida. A ver que vos explico. Por supuesto.
A manteiga vamos a poñela así como moi templadinha, ves que está baixiña? Vale. Non queremos que se poña moi rubia. Moi fela. Que empeza a coller así rubio por a parte de aí. Isto é a base da salsa. A manteiga, depois vamos a botar un poquinho de ceboliña para que vaya pochando lentamente e un pouquiño de puerro. E vamos a rematar con lima, limón. Con E aí cítrico. nese momento vamos a botar os berberechos e a merluza que vou a freír agora. O sea que vai ter un toque de acidez. Ten un toque de Ácido. acidez, claro, a menear, ten que te levar un toquiño de menear. Moi ben. É que non sabía ni que se chamaba así. Mira, Eu tampouco. con fariña de millo, apto para celíacos. E queda super crujiente. Eres celíaco? Non, E o neto? tampouco que eu sepa de momento. Non? No, é de moi bodente tamén. É de bodente? Sí. Bote para diante, Pilar, que hai que cheirar isto. Hai que cheirar isto. Olha, moi ben, Mira, ves? Esta queda super crujiente. Isto para o neto, cuidado, Claro, é que isto por nenos Chega ali ao Sin neto e espiña. dirlle, mira, sin espiña, sin nada. é moi sinxela, xa verás que se fai nunha patada. Ves? Listo. E a salsa ti crees que aos nenos gustalle tamén? A salsa. Sí, o O toca limonado, os nenos os Gústalles. ácidos gustalle moito. Sí. Porque sempre que empezan a beber limón, con gas. Non te das conta? Afán. Bueno, sin, non dicen sin decir as marcas. sí, Vale. As limoadas. as limonadas gasificadas. Bebidas refrescantes de lima e limón. Exactamente. Sí, sí. E gustanlle moito. Os toques a limonada son os dos primeiros que se empezan a... Pois non sabía, pero agora coller, por o paladar. sí que é certo, Sí. Sábelo por experiencia propia dos teus Por fillos. experiencia, sí. Sí. E por as sobrinhas tamén. Tamén. Por todos. Mira como a Que lle manteiga gusta. se vai desfacendo Entendo. pouquiño a pouco, Ah, que sí, decía moi ela. suave. Ves? Moi suave. Ahora enterrounos en manteiga, Sí. Brr. Manteica e unha pouca. Sí, sí. Pero mira, boa, isos A taquiños... salsa menier era... Eso huele ben, Non te acordas nas revistas que viña unha salsa menier cor lenguados? Antes facíase moitísimo nos restaurantes. É unha salsa moi delicada, moi suaviña. E con isto queda maravillosa. Verdad que ole? Oye, Begoña, de Ole, momento... Véxete ben, potente. Bueno, a ver, vin a ganar. Depois Véxete veremos. ganar. Vamos A ver. ver, mentras tanto, que fai... Xulio. Xulio de Sillera, que está de aniversario no día Tamén. de hoxe. Moitas felicidades. Con Gabriel, tens que felicitalo da miña parte tamén. Vale, felicitarei esta noite. Naceu un bo día, A que sí? Eu creo que igual nos está vendo, non? Posiblemente. Probablemente nos estea vendo, así que outro bico para él. Bueno, A ver, Pois mira, Pilar, eu aquí teño xa doradiño, como poder ver, Sí. un poquinho de allo, unha chalotiña e un poquinho de allo porro. Vale? E aquí teño os mexilóns ben picados, xa os cocera antes. Ajá. E Nada que agora ver. voulle dar aquí unha voltiña con todo isto. tens de quedar moito gas para facer eso ou non? No. Non. Esta vai quedar moi cremosiña, porque o que vou facer é como unha bechamel moi lixeiriña, vale? Ajá. Como ves, casi sin grasa, que está sequiña, Si aquí xa ves. Que raro, Normalmente leo do manteiga, pero hoxe... pero eu utilizo manteiga, pero pouca manteiga, non esa barbaridade de manteiga. Agora resulta que é unha barbaridade a manteiga. No. Normalmente non é unha barbaridade, pero hoxe é unha barbaridade. Hoxe é unha barbaridade. Claro. Cando fai el, di, tens que estar aberto a experiencias, cañotas. Claro. Eso tú peche dúas arterias. Mira, Que bruto é, entón, cando queres. ahora aí voulle botar, despois unha cucharadinha solo de fariña, Ajá. unha e media, vamos a botar media, Más máis. vale? Simplemente que remolle ben. O sea, que refogue Olero un le ben, poquinho a... Sí. A ver, mételle o nariz, Mira como mételle o receta nariz. a mexilón, Huele moi ben. Cheira moi ben. Chera moi ben. Oh, sí, sí. E agora que facer un poquinho a fariña para quitar ese sabor a cru. E agora vamos a botar, poquinho a pouco, vamos a ir botando leite. Leite. Moi ben. Un leite Pois valle enteiro, botando. Moi ben. un leite enteiro, se Pilar. tes algún problema, Como ves a situación? Moi ben, dos dous lados. Non te mollas por ningún, de momento. De momento non. Habrá que esperar a probar. Pois Despois vouche falaremos. pedir entón que te sentes na nosa cadeira dos sufridores e despois chámote, Vale. Un aplauso para Pilar de Ordes, que está con nós, con a volta co prato. como ves? Eu dixo, chamada telefónica, a ver se se mollan os da casa, que están os da casa aí comentando as cosas. Hola, Rosa, de Matamá, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes, cañotas. Que tal? Como está, Rosa? Eu moi ben, aquí na casa. Non, estás ben, non? Fai frío por Matamá ou non? Que va, estamos aquí de maravilla. Estase ben, estase ben. Estamos no sur. Pois eu cando viñen de Arzúa pa aquí chispeaba un pouco, Bueno, pois mira ti. Mal asunto. A ver, Cóntame. A ver, Veña, bueno, que che parece? En primer lugar, quería felicitar aí ao A Xulio. Xulio. Moi ben, Xulio, ves? Moitas gracias. Que gusto dá, Felicitalo xente polo así. aniversario.
Moi ben. E tamén porque se conserva así tamén, Moitas gracias. Tens razón, Tendrá Rosa. que dar má receita. Moitas gracias. Tens razón. E ademais, fíxate que salsa de mexillóns está cociñando. A ver, que opinas dos pratos? Riquísimo. Bueno, pois mira, eu tamén a preparo así, Ah, sí? parecida, Xulio, non tan elaborada, pero Xa. así. Pois eu tamén a preparo con mexillón, Que ben. con os langostinos. Oh, eso é maravilla, Sí, sí. Rosa. Por Moi Rosa, parecida. Rosa, tes que vir un día. Tes que vir un día ao programa, entón. Bueno, algún día irei por aí, a ver. Mano, pois tomamos nota, mándoche un bico xigantesco, vale? Para ti e para Matamá, un bico enorme. Moitas gracias. Chao. Beguillo, Chao, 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 chao. Ai, Dios, Xulio, ves, cando nos chamas e a xente que ainda che din Pois por sí. riba que estás guapo. Pois sí, Que pois gusto sí, dá. A ver, que, como vai Nada, isto? ahora deixar que se vaya facendo poquinho a pouco, estou desespiñando e despialando a pescada. Perfecto, pois deixa que se cociñe. Begoña, ti como vas? Eu vou ben. Vas ben? Sí. Vas maravillosamente ben? Maravillosamente ben. A pescada está preparadísima e nós, mentras Sí. tanto, imos ver que lle parece a Galicia a pescada. Gusta ou non gusta a pescada? Dentro vídeo. Se cocina de muchas maneras. Cociga Blanco con mayonesa tamén está moi boa. con ajada. Al horno. O en salsa verde, con moitas verduriñas. Ai, eu fixen estes días. Ben, anda. La romana. Frita. Encaldeirada. Está de vicio. No, está buenísima. Para las niñas, por ejemplo, la hago rebozada. Con unhas almesiñas. E despois lle boto unhas gambiñas. Pero entonces ya adiós a la economía. Ou, se non, a gallega con os guisantiños. Deixo facer ben, meto aí a merluciña. Unas buenas rodajas de merluza. Le das un selladito. E a poño con patatiña, con salsa de tomate. Eso sí, engorda más porque hay que mojar. Riquísimo. Mira, o palleiro non se fai sin palla, Que gran verdad, o palleiro non se fai sen palla. E non a voltas co prato que aprendemos é a facer receitas. Bueno, máis ben ensinen vos eles porque eu non teño ni idea. Begoña, vas facer agora que é a salsiña, non crees? Salsiña. Algo aprenderías xa. Bueno, algo sí. A ver, Algo sí. Eu o único que sei desta receita é que ten nome francesa. Despois, mira. como era? Menier. Menier. Menier é un lateral dereito da Liga... En serio? Sí. Que estivo no Borussia Dortmund, que sí. Que aquí aprendes de todo. Menier. Aí está. Veña, dalle aí. O que sabe un pouco de todo, sabe moito de nada. Exactamente, eso é o Pois que me eso. pasa a mí. Mira, ceboliña, Vale? un pouco. Ben, viches que a piquei moi finiña, vale? Moi picadiñas. Moi picadiña. E fixen uns aros ora de puerro, dalle o porro. Vale, vale. E vámonos botar tamén. Oi, estáme sorprendendo que estas semanas, bueno, estes días estades utilizando moito o allo porro os dous. Porque está en temporada. Claro, pero quero dicir que combina moi ben con todo. Sí. A min gustame moito. Porque, por Para exemplo, moita salsa, é moi suaviño. hoxe Sí. fun comer con miña tía Esperanza. Miña tía que non quere vir ao programa, non sei por qué. Que suerte tes, que parece ser que cociña moi ben. No, pois alucinas, e tamén utiliza moito allo porro. Sí. Sí, porque agora, claro, está ca horta. Está ca horta, está a tope ahora. Está ca horta que lle está Sí. botando iso absolutamente de todo. E sempre tes Sí. veciños que che dan de todo. Sí. Entón, claro, agora mesmo a horta está a topísimo, Boh. Mira, empezas a sofreír. Quero que este ben pochadiño. Vale. Entonces, eu para apurar un pouco o pochado das verduras, Botas o sal. boto yo sal xa, Claro. e así tarda moito menos. Eso fai que vaya moitísimo máis rápido. Máis rápido, moitísimo non, pero sí que axuda. Sí? Así, a exudar, sí, a verdura. Pero por eso que faz? Que sude. Sí, que sude máis rápido a verdura, co sal, a partir de que empeza a deshidratarse un poquinho máis, Vale. entonces é máis rápido o pochado. Pois ti deixa que sude aí e nós vamos ver, mentras tanto, a Xulio. Xulio, Moi ben. sabes unha cousa? Dígame. Creo que queres repartir 50 euros. Eu, Creo que queres repartilos. que bonito regalo, A ver, mira pa ali. Pregúntalle á xente da casa. De que fixen eu a salsa de mexilón? Repítelle a pregunta á xente da casa, por favor. De que fixen eu a salsa de mexilón? Vale, pois comezade a chamar a ver de que fixo a salsa a Xulio, os da casa, e recordade que hai 50 euros en xogo. E quero ver esa salsa de... Mexilón. Veña, móstrame, por favor. Mira, bueno, ahora botei un poquinho de perexil, está lista xa, Queres probar? Sí, por favor, claro. Mira, xa che teño aquí unha cucharadinha. Escoita, sabes que pero está un pouco feo que aprobe eu e que non aprobe Pilar, non? Bueno, está... Veña, Pilar, ven aquí, Está sin ven punto aquí, de Pilar, sal. porque vai quedar un pouco feo que aprobe eu e ti non, eres a convidada do Golpes co prato do día de hoxe. A ver, eu vou, Ti estás aí, Pilar?
Veña, va, os dous saben. A ver, Unha, dúas, tres. allo porro, chalota, alliño, mesilón, unha bechamel suaviña. Buenísimo. Sí? Que está buenísimo. Oiche, non? Oiche. Está Sal, bo. que tal está de sal? Muy Que ben. non probei Para ainda. mí ben. Sí? Para min Perfecto. podes probar a ti, pero para min está moi... mí No, está genial. se llevar a Pilar, que vou probar. Bueno, eu que sei, eu quero la probar ti. No. Está moi boa. Está boa, verdad? Sí? Está moi boa. Non nos podemos queixar. Queres la probar, Begoña? Quero la probar, Begoña. Veña, próballa, por favor. A ver. A miña está máis buena, non probei. Ainda non fixeche, Ainda non fixeche. Un aplauso para Begoña, por favor. Xa está, o máximo. A miña está máis boa, ainda non a probei. Que tens que facer agora, Xulio? Pois mira, quédame este trociño de pescada que é a parte da quijada. Quitolle a espiña. O queixo da pescada. Eso é. Deixo aquí, entón eses son os trociños. Claro, que todos os teus cachos igual que os de Begoña van sin espiña. Eso é, sin Van espiña, despiñados. sin piel. Vale, E aquí vale, teño allo moi picadiño Ajá. e un poquinho de perexil moi picadiño tamén, que vou utilizar o rebozado. Vale, picou, recordamos ya a xente da casa que picou un pouquiño de allo, un pouquiño de Perexil. e botoulle os dous ovos. Os dous ovos, e agora batilos, queda, ves, todo... Que vai ser como rebozado, Eso entendo, é, non? eso van pasar por fariña e por este ovo Sí, sí. e a fritir. Entendo que eso é o rebozado, claro. Este é o rebozado. Perfecto. Moi bonito, Moi sí. boa pinta. Xa verás que bonito queda. E xa verás que jugoso. E fai que a Claro, pescada é que quede eso fai jugosa. que... Claro, Claro, e exactamente. colle Non se moito menos grasa, que se fixera solo con fariña. Mentira. E digo eu, estás para rebozar xa? Sí, bueno, vou a salar e cando tan pronto este o aceite, Vale, porque empeza a rebozar. o aceite hai que poñelo alto, non? Sí, Vale. alto non moitísimo porque non quero que se queime. Vale, pois veña, vaite preparando. Xa está, e pola fariña, ves? Veña, pois probamos, Sacudir ben a fariña. Vamos ver. Non sei se está, mirámoslo así. Eso mola. Está aí no Ainda limpo. non. Ainda non Queda aí está. un pouquiño. Bueno, pois vamos xunta a Begoña mentre estiva rebozando. Veña, Begoña. Por hoxe xa teño aquí pochado. Eso. A parte da cebola, 7 kilos de manteiga. o porriño, Que máis? o puerro. Oh. E o que vou facer é baixarlle un poquinho o calor cas limas e cos limóns. Vale, recordarlle á xente que é unha salsa minier. Menier. Minier. Super fácil, piches. Manteiga, un sofritiño de cebola e allo porro, limas e limóns. Deixeme Neste puntualizarlle á xente da casa. Fácil, sí. Manteiga no, manteiga. Manteiga, mira, ahora Vos vou facer cargalle a man... ou non? Vendela. Pilar, claro. Sí, sí. Manteiga, vale, allo porro. Que máis? Lima, limón. É unha man de berberechos do Grove. Claro. Do grove. Do Grove. Importante que Hoxe se xente do berberecho. Grove. Sí. Ti non traballarías no Grove, non? Eu traballei no Grove moitos anos. Por eso Moitos sabes. bicos a toda a xente do Grove. Aí está, como mola o Grove. Sí. E teño bon marisco tamén. Joder. Home, pois sí. Teño un millón. E o meu compañeiro que tamén é do Grove. Mirade. Un saludo tamén. Bueno, aquí saludamos a todo o mundo neste programa. Hola. E agora vamos a ir ligando así, e xa vamos botar a pescada. Xa lle botas aí. Para que vaya collendo, sí, para que vaya collendo o saborciño do limón e da manteiga. Xa verás que guai queda. Vale, Aí a vai. pescada que o único que fixeches foi rebozala con fariña Rebozala, de millo. salpimentala e rebozala con fariña de millo. Que era apta para celíacos. Apta para celíacos, exactamente. E agora... Bueno, sí, Pilar. mira que pintaza. Mira, estás vendo eso, Pilar? Mira como se abren os berberechos. Ui, é unha pena, Pilar, que vendo eso o espectáculo que ten despois de ver o que viches de Xulio, que era un desastre. No, é broma. Tiña moi boa pinta. No. É unha pena que agora te teñas que sentar outra vez. Pois sénteme. Pero a vida é dura como o cañoto de verdura. Así que, Pilar, Me de toca. Ordes, un aplauso, gracias por estar con nós. E non son de Ordes. Bueno, pero Vivo en Ordes. vives en Ordes. Pero onde son és? de Santiago. De Santiago, bueno, vale, pues Pilar, que vive en Ordes, pero é de Santiago. Está no voltas co prato. Ai, Dios. E agora vou montando así pouquiño a pouco. Para, teño que ir donde Xulio, vale, porque creo que imos repartir cartiños e Xulio ten a chave, a resposta de todo o no a voltas co prato. A ver. A chamada do mexilón. Espera, Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. De onde és? De Noia. De Noia, ai. Carmen de Noia. Que, queres salir no plano? Sí, Mira, ponte estamos aquí, buscando. ponte aquí, vale. De Noia. Vaiche facer a pregunta, Xulio, vale, por 50 euros, Carmen de Noia. Pero non digas a resposta. No, vale. no. Venga, Carmen, de que fixen eu a salsa que acompaña a pescada? Ai, Carmen. Que lle botou a salsa, Carmen? Carmen, que estás vendo en Mexilón. pantalla? Vale.
Ai, Carmen, que pensei que non acertabas, Pasei no mal, Déchesme un golpe aquí á pataca. Bueno, que tal? Que che están parecendo as receitas? Estupendas. Sí, gustanche. Felicidades, Julio. Gracias, moitas gracias. Verdad. Ai, Dios, que maravilla. Bueno, gustache a pescada a ti? Encántame. Pasou xa de mí. E con berberechos de noia. Xa, moito máis. Hombre. Normal. Bueno, Carmen, tens que vir un día ao programa, vale? Ten a tele encendida. Sí. Sí, verdad. Bueno, por nada, Carmen, mandoche un bico xigantesco. Tens que vir un día ao programa, vale? Veña. Chao. E bicos para noia. É que ten a tele encendida, como vai con retardo, claro. Entón, Ai, Xulio. mira, que pintaza, Mira Xulio, é como que van. non vimos como estabas fritindo No, isto. pero mira, teño aquí unha gardada para enseñarte aí. Pero alucinas porque cheira super ben isto. Cheira a allo, a perexil, verdad? Sí. Verdad? A mí Ves? está desmejanando, E ahora? Estamos aí. Colume non moi fuerte porque queremos que se vaya cociñando a pescada tamén e que non se nos queme o ovo. Porque se lle pos o lume moi alto, queimas Queimase o por fora rebozado, e non se, claro, e non se cociña. Un rebozado que Ves? leva Mira, o rebozado leva allo, perexil e ovo. allo, Pero perexil mira e ovo. como vai dourando e o ir despaciño se acabo de botalo, vamos a esperar un pouco, pero mira, ves? Vai dourando, pouquinho a pouco, e de paso vai nos cociñando a pescada. Bueno, dous rebozados distintos, pero a verdade é que os dous cheiran espectaculares, que maravilla. Estou contento contigo. Este máis, Estou non? contigo. Este cheira ben. E Begoña, que? Aí está, queres probala? No. Bueno, Ahora vou esperar, pero vouche cheirar. Bueno, pois mira, vai recollendo, vai preparando, vai emplatando, porque eu teño que contarlle a Galicia 4 cousiñas da pescada, porque a pescada pertence a unha especie depredadora, moi voraz, desas que comen peixes moi sabedoreiros. Case sempre se captura con palangre, arrastre ou volanta. E, polo xeral, a máis valorada é a de onde? A do pincho. E Celeiro é o porto que máis se especializou na súa captura. As boas son brillantes e saborosas e sempre nos gustaron para cociñalas de mil maneiras. Iso sí, antes eran moitísimo máis caras. Para comer pescada tiña que ser festa ou case festa. Pero agora, calquera día nos presta, ou calquera día que nos preste, podemos mercar uns bons toros e cociñalos á galega, cunha allada, algo de marisco ou á romana. E para acabar, un par de datos curiosos. A pescada xa era moi apreciada na Idade Media, e xa daquelas valía para pagar, por exemplo, foros ou outros décimos. E sí, temos festa da pescada en Cedeira, como non podía ser de outro xeito. Este ano xa foi, pero tomade nota para a vindeira edición. E se non, pode estar vendo a voltas co prato, que seguro que en algún momento decimos que día é. A ver, Begoña. Que pasou? Contame. É que estou emplatando xa. Mandáchesme emplatar. Estás emplatando xa? Sí, mira. Que maravilla. Que bonito. Que maravilla. Aí, vamos a poñer unha lima, así. Lima e que? Lima e limón. Lima e? Lima e manteca. No, lima e? Que dixeches? Lima e limón. Lima e limón? Sí. Vale, pois pregunta de concurso por 50 euros. O zume de que dous cítricos lle botou Begoña a súa salsa? Lima e limón. Mi limón. Mi limonero. Eu canto fatal. Se canto chove, vamos. Lima e limón, telo xa preparado, non? Lima e limón, sí, está lista. Preparadísimo? Por Listo. veña, vou xunto a Xulio a ver como remata aquí o seu prato. Xulio, que? Nada, eu estou. Estás? Estou listo, vou empezar a emplatar. No, vas a empezar, ela xa rematou, Bueno, pero ela, o que corre, pode caer, Pode tropezar e caer, non? Claro, ves, mira, poñolle a miña base dos mixilóns. Ola, salsa de mixilóns, espectacular. Pilar, por última vez, levántate e anda. Camiña entre as cociñas do voltas co prato e ven cara aquí porque isto vai ser, vamos, vais chequeira baba. Eu non é por nada, pero... Vai ser complicado. Vas sufrir un orgasmo culinario, hoxe aquí, que o sepas. No voltas co prato, un orgasmo culinario na televisión, é así. É así, mira pai, muller, mira pai. A verdade é que dis? Ten moi boa pinta. Que dis? Unha pescadiña, salsiña Esta é de maravilla. mexilós. Veña, vamos para lá. Esta é maravilla. Vamos para lá. Pilar, por favor, colócate aquí. Aquí. Aí está. Ai. Bueno, ponte deste lado, Xulio, querido. Xa sei que vos queredes moito, pero agora tedes vos codear un pouco, vale? Pilar, de Santiago, pero que vive en Ordes. Procede a probar porque nós temos que repartir cartiños, Vai probando aí os dous pratos, xa sabes. Vou probando. Uf, que nervios. Epa! Chamada telefónica. José, de Pontevedra, que tal? Boa tarde.
Hombre, Cañotas, buenas tardes. Buenas tardes, José, qué alegría. Sí. Qué alboroto, otro perrito piloto. A ver, José, contame, seguro que queres 50 euros. Bueno, si mordas. Bueno, non, doucho si acertes. A ver, o zume de que dous cítricos empregou Begoña na súa receita? Lima, limón. Lima, limón, 50 euros. Moi ben, José. José, tens que vir un día, Dime, Cañotas. Tens que vir un día. Bueno, algún día habrá que ir. Claro, tens que vir. Bueno, ti anótate e vente por aquí un día, vale? Vale, vale. Veña, un bico xigantesco, gracias por vernos. Nada, Chao. un saludo, Cañotas. Chao, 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 chao. Bueno, queridísima Pilar, que vive en Ordes Pérez de Santiago de Compostela. Que engaño a voltas co prato do día de hoxe? A salsa menier ou a salsa de mexillones? Dúas pescadas. Están as dúas moi boas. Bueno, hoxe estás de cumple, Julio, pero... Pero? Vai ganar Begoña. Begoña! Gaño con esa salsa menier ou a voltas co prato do día de hoxe. Pilar, moitísimas grazas por vir. Pasáchelo ben? Encantada. Paso moi ben con Neto hoxe, que é o seu día. Ahora vou a estar con él. Parabéns, Begoña. Vale, gracias. Bueno, señoras, señores, aquí remata a Voltas co Prato. Vémonos mañán con máis. Quen anda aí con máis? A Voltas co Prato quedan agora con Hora Galega. Chao, hasta mañá.